Somos nenas e nenos do CEI O Pombal de Vigo. Durante este curso escolar propuxémonos facer un refraneiro con refráns para todos os meses do ano. Así que preguntamos aos nosos avós, veciños, pais, achegamos ao colexio un montón de refráns. A maioría destes refráns que achegamos refírose ao campo dos seus labores, xa que o cole está na zona de lavadores, no barrio Calvario. Esta foi, ata moi pouco, unha zona rural, como ainda o siguen xa outras parroquias de lavadores. Neste vídeo imos vos presentar unha chea deses refráns, dramatizados por vos compañeiros e compañeiras do colexio. Esperamos que pasedes un rato agradable. É Santiago, se non me engano, o 7º mes do ano. Sí? Sí, imos contar. Xaneiro, febreiro, marzo, abril, maio, xuño, xullo, mes de Santiago, festividade do noso patrono, patrón de Galicia. Queredes ir de festa? Sí. E que pasa nos outros meses do ano? Pois en agosto Setembro. Mira, en outubro. Outono chegar.
comer de Nadal, qué frío. Jesusiña está nas fallas, súa nai está con el. Somos o mes de decembro. Somos o Nadal. Somos Fidel. Somos Iaga. Somos auga. O mes de Nadal. Neves, Iaga, auga, comer traerá. En Xaneiro teño moito frío. Se queres ser un boañeiro, canta os gallos en xaneiro. En xaneiro e en febreiro non tomes o sol sen o sombreiro. Seguimos no inverno neste mes de febreiro. En febreiro. Oso doceiro. En febreiro, un pouco ao sol e outro ao fumeiro. Chegará só en marzo. Sol de marzo. Mata dama no palacio. Marzo. Ora fai quitar da cama a manta. Ora fai poñer a zamarra e a capa.
chover. Abril, abrilón, agua por un tubo, el bote que tenemos. ¿Cómo será mayo? Marzo, pardo ventoso. Abril, lluvioso. Fan a mayo, florido e fermoso. Estamos en xunio, que ganas teño de vacacións. En San Xoán, pregunta ella. Cando virá o verán? O pescadeiro trai peixe. O panadeiro trai pan. E as 3 da